Boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecer novamente á Diputación polo soporte que nos facilita para poder realizar este pleno extraordinario e, como sempre... Alcalde, ratificar que estamos en territorio... Sí, iso é. No primeiro lugar, como xa saben que facemos todas as sesións, teñen que acreditar a súa asistencia á sesión e que o fan dende territorio español. Entón, xa saben, como non hai outro xeito, levanten todos as mans e acuden e están dentro do territorio español. Vale, de acordo. Graciñas. Entonces vamos a entrar en materia. Pleno extraordinario do 28 de setembro. Asuntos da convocatoria. No parte resolutiva no asunto número 1, a aprobación do borrador da acta da sesión anterior. Abrimos entonces o turno de palabra para que expresen a súa conformidade ou non. Empezamos polo Partido Popular. José Manuel, adiante. Ten a palabra. José Manuel, pulsa o... No, No, estamos sin voz. No ordenador. Sí, a ver, sí. No, digo que estamos conformes. De acordo. O BNG, Eduardo. Sí, nosotros tamén nos vale. E por Udival, María José Fernández. María José, adiante. Que darlle, non me dá tempo, entre que me poñen a imaxe para pulsar, non dou. Teño que pulsar, senón non teño micro. Sí, estamos de acordo. Estamos de acordo. Estamos de acordo. Pasamos a votación, votos a favor do borrador, aprobado por unanimidade. Sí. Ben, pasamos ao único punto do día, que se trata de aprobación do convenio modificado da colaboración entre a entidade pública empresarial Augas de Galicia e os concellos de Alfoz e Valadouro para a explotación da DAR de Alfoz. Isto ven dado porque o día 22 recibimos unha comunicación do Concello de Alfoz en que Augas de Galicia nos había enviado un novo convenio porque había que adaptalo, parece ser que o plazo que ten, creo que é a concesión das empresas que lle levan o servicio da depuración. Por tanto, o convenio que, como sabedes, era de 4 anos, non pode ser porque quedanlle só 2 anos de contrato á empresa. Entón, así a grandes rasgos, se non me equivoco, Regina. Sí, efectivamente, sí. Entonces, a asesoría xurídica de Augas de Galicia indicoulle a Augas de Galicia que o prazo que se incluyera dentro do convenio que se aprobou no pleno de 21 de maio de 2020 non era correcto, posto que a prórroga que tiñan que facer do contrato era só de 2 anos. Entón, se lembran, aprobouse por 4. Hai que aprobarlo novamente porque é unha cousa que é competencia do pleno, pero únicamente por un prazo de un período de 2 anos. Esa é a modificación. E, bueno, tamén indican que si lembran o borrador do primeiro, en el decíase que, data da prórroga sería, pero aquí xa incluen porque obviamente xa fixeron a prórroga coa empresa que o va a levar. Son os únicos cambios que hai. Ben, pouco máis que dicir, así que abrimos turnos de palabra. O Partido Popular, José Manuel. Sí. A ver, polo que vexo é simplemente modificar en vez de 4 ou 2 anos. Efectivamente. Pola nosa parte non hai problema ningún, todo o contrario. De acordo. Polo BNG, Eduardo. Pola nosa tampouco non hai problema, porque se fixeron as cousas mal hai que tratar de solucionarlas. E non volver a facelas. Non sei a quen se refiere, pero vale. María José, ten usted o turno de palabra. Sí, nosotros tamén non temos ningún problema. Quería aproveitar este pleno para apoiar aos traballadores da Alcoa que están en IGRAM, que realmente ahora mismo os políticos que representan a Mariña en caso de alcaldías deberían estar en IGRAM. María José, perdón. Sí. Creo que hubo un problema, non puiden oír a Eduardo. Se non te importa, e pode repetir Eduardo, porque foise a conexión e non escoitei ben a Eduardo. Importache, por favor, que Eduardo repita?
Sin ningún problema, Regina, non te preocupes. Eduardo. Graciñas. Eduardo, Vale. podesme repetir, por favor, porque foi conectado. Non, que se foi unha confusión no tema do convenio que fixemos e hai que reducir a 2, hai que solucionarlo e para a próxima non equivocarse na máis. Pero o erro non foi noso, foi deles que foron os que mandaron o convenio. O convenio mandou no Augas de Galicia. Vale, perfecto. O convenio mandou no Augas de Galicia. Claro. Mandouno feito eles. Mandaron o eles feito, nós non... Claro, nos temos que adaptarnos ás condicións que eles nos poñen. Se queremos firmar o convenio ben, e se non, pois temos que asumir a xestión. E como agora tamén o mandou feito a Augas de Galicia, nos aí non entramos na elaboración. Entón, conforme, Eduardo? Sí, se é un convenio así feito por unha parte sola, pois, que les queremos agarrar. Eso é. Salimos un pouco máis caros aos veciños do Valadouro que nos teñen que nos pagan o pleno extraordinario por un erro que non foi noso. Non foi noso, non. Ben, María José, disculpa, estaba no turno de Pablo. Adiante, María José. Eu tamén vou a votar a favor, isto además necesitámoslo, o sea que non é indiscutible. Eso. E como xa o dixen antes, que eu aproveitar o pleno, que eu creo que estamos todos de acordo en que hoxe están pasando moi mal polas imaxes que están cargando coa situación de Alcoa en Nigrán. Entón, que aproveitalo para intentar que os políticos non señamos únicamente para isto, sino que señamos para moito máis e que logremos que isto que está poñendo moi negro. Ben, pasamos entonces a votación. Votos a favor da aprobación do novo convenio. Ben, pues aprobado por unanimidade. Nada máis agradecer a todos a súa asistencia. Bueno, estas circunstancias son as que hai. Urgía facer este pleno. E, bueno, creo que todos nos sumamos ás palabras de María José no apoio aos traballadores de Alcoa e ojalá que se encontre unha solución. Ben, gracias a todos e boas tardes. Damos por finalizado o pleno. Boas tardes.